de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras. Gracias, presidente. Señor Sánchez, por a súa exposición parece que este Goberno da Xunta e tamén o actual Goberno da Coruña os responsables da situación do parque ofimático, pero certo que a realidade é totalmente distinta. E, dende logo, que a Alternativa Galega de Esquerda non é o primeiro que se preocupa por esta situación. E, dende logo, que o actual Goberno da Xunta, por suposto, o Concello da Coruña, están a ofrecer solucións aos afectados por unha situación que non foi creada por nós. As circunstancias actuais responden a unha situación heredada e aos proxectos aprobados por un goberno no Concello da Coruña, o goberno bipartito da Coruña. Estamos ante un proceso que se fixo mal desde o principio. A propia Xustiza anulou a licitación dun contrato asinado polo anterior goberno municipal por considerar incorrecta a licitación conxunta do plan de urbanización o aparcadoiro subterráneo. O actual executivo tivo que facer unha fronte a unha desastrosa, dende logo, situación que foi creada por un goberno do PSOE e do BNG. E a realidade é que o actual goberno municipal está a reconducir esta situación que está a afectar a diferentes implicados. Dende logo, eu pregunto, oye, se non sei se sabe que a Xunta bipartita, estando en funcións nesa época, Xestur vendeu parcelas do ofimático cando existían fundamentos jurídicos suficientes de que se deberían reverter esas parcelas. Dende logo, un auténtico disparate desde o punto de vista jurídico e unha auténtica temeridade desde o punto de vista jurídico. E tamén nese ano 2009 o Concello da Coruña aprobou o proxecto de equidistribución do ofimático, non que non se preveía ninguna medida de realoxo. Non se preveía ninguna medida. Non sei se vostede o sabía. E non sei se sabía tamén que polos anos que o goberno municipal bipartito tamén retrasou durante anos o plan de urbanización e reparcelación por non sentarse coa DIF. Isto que provocou, pois tamén retraso na inscripción das parcelas. Isto que provocou a súa vez, pois un coste adicional ao Concello da Coruña nas arcas municipais de 4,3 millóns de euros e tamén un coste adicional de 3 millóns de euros ás cooperativistas. O que está claro que isto non é algo de agora, é algo que ven moi, moi de lonxe, por irresponsabilidade, dende logo, despreocupación dun goberno no que o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista eran socios. Eso, dende logo, é así. Nos non somos os causantes desta situación, pero estamos a traballar o Concello da Coruña actuando coa máxima responsabilidade, dende logo, da Xunta de Galicia, que temos participación en parte dos terreos, apostando pola vivenda protexida no parque ofimático, porque nos terreos que son propiedades do IGUS iremos facer e faceremos vivendas protexidas, 1.136 vivendas protexidas, 24 xa a construir. Gracias, señora conselleira.